Este poema titúlase Graffiti, un graffiti muy antiguo, casi un petroglifo, una escrita que hay en pedra, ¿no? Esa pedra, esa escrita, ese nombre grabado a intemperie, fala, interpela a quien pasa. Ese es el poema. Ti, quen quer que sexas, escoita nesta lase a ánima que eu fun. Un home feliz cando labrou o Apocalipse no obradoiro de Mateo e os tres cabaliños da adoración e a serea pasaro do magno coro cun rostro que eu soñei o tempo que xurdía con 1.000 e 100.000 beixos de buril. O cicel peiteou as súas longas guedellas. Toda vida sentín o abrazo das súas alas e catro pernas tiña de loba, de vaca brava. Era quente por dentro, como a pedra. Ti, quen quer, se cadra non o sabes que a pedra é quente, como a montaña. Os seus ollos son verdes e ourean no poente. A pedra arde as mans en chama de azul noite. Como a montaña ten o sangue da vaga de vermello dragón. Agradézolle a pedra ese amor que me deu. O quentor acompaña no inferno frío dos meus días. Ti, quen quer, se cadra non o sabes que a pedra fala. Ela contou todo o que ves agora. Venceu a morte, a paz eterna. Aprendeume esta lingua que non se leva o vento. Ti, quen quer, eu fun amigo dela. Non te deteña a culpa nin a piedade. Leme en voz alta. Só quero oír da túa boca o que eu fun. Ti, quen quer, eu fun amigo dela. Canteiro en Compostela eu fun. Eu fun o seu amigo, amigo dela.